sino para que venga aquí, para que estades vos aquí. Bueno, é unha provocación, ¿no? Agradecer a Xoán Carlos Abad por esta presentación e ese recoñecemento que hai que repetir, porque non se di moito dos 125 anos de actividade en favor da historia de Vigo, Instituto de Estudios Vigueses. É un luxo para Vigo ter un instituto desas características. Por lo tanto, gracias ao centro, en nome do seu director, Xoán Carlos Abad. Agradecer ao Club Faro de Vigo, particularmente a Isabel Rodríguez, esta é a terceira vez que estou aquí dando unha conferencia, prácticamente unha historia medieval de Vigo a cachos, algún día terei que escribila. Xa falei deste tema hai 10 anos para os socios, nun acto máis ben privado, da Asociación de Amigos dos Pazos, non sei se alguna está por aquí. Bueno, e entón foi interesante porque ao volver agora sobre o tema, pois efectivamente hai cousas novas que decir, pero ademais hai necesidade de falar do Vigo medieval, non? Porque se duvida bastante de que existira un período medieval que merezca a pena ser contado aquí en Vigo, non? Incluso 10 anos despois da primeira actividade, leí na prensa de Vigo, é dicir, falo de Vigo, que incluso alguén dubida de que houve un Vigo romano, cando hai un consenso amplísimo da importancia que tivo ese porto vigués que estaba aquí mismo, no areal, que logrou transformarse en algunha das actividades de tipo que teñen que ver coa pesca, co comerzo, pois na primeira industria, non recordo si no Salazón ou nas Salinas de Galicia. Pois claro, que un porto romano importante, un Vigo romano importante, que se pode emparentar con Brigantión, vamos, coa Coruña romana, non? En fin, dai que hai que seguir insistindo que Vigo ten historia, porque o que se di é que Vigo é unha cidade sen pasado, sen historia, polo enorme crecemento a partir sobre todo dos anos 60, 70 do século pasado que o transformaron na capital industrial de Galicia. E se di, ás veces, con mala intención. Todos historiadores temos que dicir algo, se somos de Vigo, con máis motivo ainda, non? De onde nace este prexuicio sobre a historia de Vigo? Pois do Gran Murguía, que en 1888 escribiu na súa obra Galicia o seguinte: Vigo, ciudad de fortuna, que habiendo heredado a la vetusta Bayona, ni tiene su historia ni los venerados recuerdos de otras prosperidades y de otras glorias. Nada guarda dentro de sus breves muros para el anticuario y el historiador. Dejémosla en paz, amigo. Que un poco más adelante, diciendo cuán perecederas son las glorias y las fortunas humanas, nos espera Bayona muerta a manos de su hijo Vigo. Muy antiviguista. Al final Vigo ya foi máis adiante, Bayonas, pois bueno, son veciños, por lo tanto vamos a falar deles, pero non. Non tiña razón o marido de Rosalía de Castro. Outros copiaron dele. E uns anos despois, en 1896, José Santiago Gómez era vigués, morriera cuñés, escribiu: muchos escritores e historiadores gallegos, decía por eles que os seguiron con Murguía, muchos escritores e historiadores gallegos, sin tomarse el trabajo de comprobar sus aserciones, aseguraban que Vigo era una villa moderna, es decir, que non tivo Idade Media, es decir, que non existiu un Vigo medieval.
Santiago Gómez, dixo que eso lle motivou a él a escribir a súa historia de Vigo Comarca, que ainda hoxe en día é útil, porque aporta documentos que demostran que Vigo sempre ten historia e que concretamente Vigo ten historia medieval. Tampouco axudou a mellorar a visión de Vigo como cidade histórica a disputa moi anterior a isto, no século XVI, de Vigo co resto dos portos da Ría de Vigo. Con Bouzas, con Redondela, con, desde logo, con Bayona, etc. Ao final, Vigo gañou e foi o gran porto da Ría de Vigo para toda a época moderna e incluso de toda Galicia hasta o día de hoxe. Pero mentras deixou moitas feridas, sobre todo a pugna entre Vigo e Bayona, como xa quedou demostrado co texto de Manuel Murguía, ¿no? Houve un preto sobre o monopolio da carga e descarga, que era moi importante porque era o que daba vida a un porto, ¿no? Non solamente de pesca, sino tamén comercial. Entón, nese preto entre Bayona e Vigo, Bayona tivo o apoio da Coruña, e Vigo tuvo o apoio de Santiago por unha razón moi simple, porque Vigo pertencía á terra de Santiago, ¿no? E o representante da Iglesia de Santiago escribiu no século XVI en defensa do dereito de Vigo a ese monopolio da carga e descarga na Ría de Vigo, escribiu que Vigo era el maior puerto de Galicia. Claro, eso vai xenerando unhas situacións que para uns poden parecer complexo de superioridade, para outros, neste caso digo, xenerar incluso un complexo de inferioridade, que é o que buscaron, ¿no? Que choca os datos que os historiadores descubrimos hoxe en día. Tampouco axudou, ou máis ben animou, esta mala imaxen da historia de Vigo, o feito que no século XIX nos embarcáramos con Pontevedra nunha disputa longa tamén pola capitalidade da provincia. Todas estas disputas interiorizaron entre os vigueses que se preocupaban destas cousas, algúns historiadores tamén, que Vigo tiña eso, mil menos historia pois que a Coruña ou que outras cidades, incluída Pontevedra, de Galicia. O argumento era, por exemplo, para Murguía, é que aquí nos faltaban monumentos históricos, urbanos, se entende, non entrarían aí as igrexas románicas dos alrededores. Sí, claro, pero é que Drake, cando ocupou Vigo con unha extrema violencia en 1589, destruiu a igrexa gótica de Santa María de Vigo. Logo, pois casi 100 anos despois, os irmandiños arrocaron o castelo do Penso de Vigo e fortalezaron os arredores tamén, os propios irmandiños de Vigo. Son que o fixeron, se reedificou o Penso para facer de frente a Pedro Matera e se volveu a derrocar a petición dos vecinos de Vigo en 1488. E claro, non quedan ni fortalezas, nin as igrexas románicas, e no caso de Santa María, primero románica e logo gótica, que tivemos en Vigo. Pero bueno, pero queda para a Igrexa de Santiago de Vigo o relevo do Salvador, de Jesús Salvador, do século XII, que están no Museo Arqueológico de Madrid, e para a Igrexa gótica do século XV de Santa María de Vigo, actual colexiata, o tímpano que está no Museo de Pontevedra. Hasta nisto non foi mal, porque os restos que quedaron do noso pasado medieval, concretamente os restos artísticos, están fora de Vigo. Hai tempo que teño planteado que habería que montar un museo da historia de Vigo, bueno, que tome nota o señor alcalde, para que non pasen estas cousas.
sobre a base de recuperar tamén todos estes tesouros que falan da historia medieval de Vigo que están fora da nosa cidade. E claro, faltan fontes, pero eso é general no estudio das cidades en Galicia e en toda España, casi, pero particularmente en Galicia. Outro historiador vigués, Taboada Leal, que relatou a primeira historia de Vigo en 1840, que se chamou Descripción Topográfica e Histórica de la Ciudad de Vigo, pois con pena se queixaba de que non atopou Vigo como vila, como centro urbano, ata un documento de 1463. E, polo tanto, caíu nesa idea de que Vigo, na Edad Media, era unha aldea. E eso se aproveitou Murguía, porque Murguía foi lendo a Taboada Leal como planteou esa rivalidade do século XVI, que el quiso sacar a colación a finais do século XIX entre Vigo e Bayona, tomando postura claramente contra Vigo. Taboada Leal fixo unha grande historia, considerando que a redactou en 1840, pero daquela se coñecían moi poucos documentos, e non atopou ningún que falara de Vigo con anterioridade a 1463. Home, non é para decir que Vigo non existiu antes desa data. Entón, menudo problema teríamos os historiadores, non? Cando non atopamos información sobre algo, non podemos afirmar que ese algo non existiu. En general, a documentación municipal en Galicia desapareceu ao longo da historia, é dicir, por as guerras, por as diferentes vicisitudes, pois, en fin, desapareceu, non se conservou, coa excepción relativa de Ourense, Pontevedra e Santiago. De Vigo non temos prácticamente, non, é que non ningún documento do concello para os séculos medievales. Pasa así noutras cidades de Galicia. O que si queda moita, hai moita documentación eclesiástica. Vigo foi sempre, como casi todas as cidades galegas, menos as que eran exclusivamente do rei, como Betanzos, Coruña, Viveiro, en algún Ribadeo, en algún momento, etc., eran do rei. As demais tiñan todas estas vilas e cidades galegas na época medieval un señor eclesiástico. Vigo dependeu do arzobispo de Santiago, do arzobispo de obispo de Tui e do abade do mosteiro de Melón. Foron as tres grandes entidades señoriais que en diferentes momentos da nosa historia medieval pois tuveron mando sobre as rendas da cidade de Vigo. Bueno, e aí é onde está a documentación para reconstruir a historia do Vigo medieval, nos arquivos da Catedral de Santiago e Tui e na documentación de León, que está a mano no Arquivo Histórico Nacional en Madrid. O primeiro que empezou a usar documentos eclesiásticos para estudiar a historia de Vigo foi José Santiago Gómez e últimamente Rafael Sánchez Barciera. Pero queda moito por facer. Con todo, o que coñecemos abonda sobradamente para responder a pregunta de se existe Vigo medieval con un sí rotundo. Eu diría con un sí reivindicativo, apoiado na documentación histórica que hoxe xa coñecemos. Non axudou para ese coñecemento do Vigo medieval, do Vigo urbano medieval, o feito de que o nome de Vigo veña do latín vicus, que significa aldea. E iso foi o que levou sempre, por contagio, a uns e a outros a decir que Vigo sempre foi unha aldea. Manuel Santos Estévez estudiou o tema e resulta que o nome de Vigo non existe na época romana. É dicir, o Vigo da época romana estaba aquí no Areal, xa o dixemos, era alrededor dese porto pesqueiro e comercial tan importante, pero o nome que se baraxa para esa época romana en Vigo é o de Burbida, ¿no? Están en debate os arqueólogos e os historiadores de Antigua nese tema. O que se utiliza na alta Edade Media
é o nome de vila e o nome de vicus. Aparece bastante na documentación. As vilas pode ser unha aldea, pero normalmente é unha facenda, unha granxa, como a que se conserva en Toralla, maravillosa, ali na praia do Vao, ou ben a que houve un colla en Arcado, etc. E vicus, cando aparece nun documento do século, sobre todo, 9 e incluso 10, significa unha aglomeración de casas, é dicir, unha aldea. Se conserva en Galicia 4 topónimos que dicen Vico, Vigo. Vigo é como se di en galego, o que era en latín Vicus. ¿No? Pero bueno, o único de esos 44 Vigos que se conservan como topónimos na Galicia actual, solamente un se transformou nunha urbe. E ese foi Vigo simplemente porque adquiriu o nome de Vigo no momento que era un porto e que empezaba a ser importante no sur de Galicia. É dicir, o único Vigo urbano que temos e xa era o único Vigo urbano durante todo o período medieval. Por lo tanto, hai que entender ao período medieval sabendo de que donde hoxe está Vigo antes houve unha aldea, realmente un vicus rural que se transforma nun porto marinheiro, non? Bueno, retrotraéndonos un pouco para atrás, no século I despois de Cristo, empeza a poboación que había no castro de Vigo, empeza a descender e se espalla ao longo de, sobre todo despois do período romano, ao longo do litoral, e hai vicus ao longo de todo o litoral. Un deles na ladeira do castro, que se transformou entre os séculos XI e XII nun burgo mariñeiro que é Vigo. Isto o demostran as excavacións que atoparon entre a caída de Roma e a formación do burgo vigués, que son varios séculos, atoparon sepulcros, etapas de sepulcros do período suevo, xermánico, incluso dos primeiros séculos despois da invasión islámica, século IX, século X, e algún destos sepulcros na colexiata, é dicir, que onde estivo o Vigo medieval, antes había unha poboación vivindo ali, é dicir, podemos asegurar que houve un vicus que se transformou en Vigo, pasando do rural ao mundo urbano. Ese vicus seguro que non era totalmente agrícola, como non era o castro de Vigo, porque naturalmente vivían tamén do peixe e do marisco. Por lo tanto, temos Vigo urbano entre os séculos XII e XV. Como se define unha urbe? Como unha aglomeración de xente que vive adicada a actividades non agrícolas, fundamentalmente artesanais e comerciais. ¿No? Ao longo da Edade Media se utiliza para isto, para unha aglomeración urbana, para falar dunha aglomeración urbana, generalmente, sobre todo ao principio, pequena, o nome de burgo, de vila e de cidades. O nome de burgo é o máis usado ao principio, e logo aparece, igual pasa con Vigo, o nome de vila na Edade Media, máis tardía, incluso o de cidade. Ás veces non hai un reconhecemento xurídico de esa entidade urbana, pero si hai eso, unha aglomeración de xente que se adica a actividades non agrícola nun punto determinado. Eses orixenes do burgo de Vigo temos que situálos no século XII. E para iso hai 5 documentos que o atestiguan, paralelan dúas cousas, que aparece o nome de Vigo para identificar unha poboación que evidentemente é unha poboación urbana, e segundo, porque se empeza a ter noticias de un porto que, ao que se presta cada vez sobre
por parte de las autoridades mayor atención. O nome, antes de chegar a Vigo, pasa por Vico, V-I-C-O, que é, digamos, en latín vulgar Vicus. ¿No? E logo, cando aparece Vigo, eso xa é en romance, no noso caso en romance galego, que será o nome de definitivo. Por lo tanto, ao principio, nestes documentos que vou barallar, pois se intercambia o nome de Vico co nome de Vigo nesa evolución ortográfica realmente da palabra desde a súa desde o Vicus latino, non? Bueno, pois este Vigo, que a Pico ou Vigo que aparece nestos cinco documentos contén dúas parroquias, Santa María e Santiago. Santa María de Vigo inmediatamente colle o nome de Santa María de Vigo e Santiago despois, pero a advocación é da parroquia anterior ao nome de Vigo. Conforme se constituye Vigo como entidade urbana, a parroquia, digamos, máis bella, que é Santiago, pois engade a preposición de Santiago de Vigo. E antes disso, que o primeiro ofiso foi a parroquia de Santa María de Vigo, que naceu cando esa aglomeración rural pasa a ser aglomeración urbana, ¿no? Vinculada a un posto pesqueiro. Sempre foi, ao longo de toda a Edade Media, por lo menos hasta mediados do século XIII, Vigo, propiedade real. ¿No? Y aparece en la documentación el rey Alfonso VII, Fernando II y Alfonso IX. ¿No? Y sabemos que eres sede, digamos, el señorío de Vigo, la ciudad de entorno rural, a diversos señores eclesiásticos. ¿No? Pero siempre con esta diferenciación. Una cosa es el burgo, que surge a los alrededores da actual colegiata, e outro é a jurisdicción rural que tiñan todas as cidades medievais, que por lo regular aí en castelán se chama o Alfoz, pero que aquí se chama o Couto, ¿no? Existía Vigo, Burgo, e Vigo o Couto, que chegaba hasta Teix, por un lado, e por outro lado, hasta Colla, incluindo Colla, creo eu, hasta Fragoso, para decirlo con máis propiedade. Bueno, outro documento, bueno, o primeiro documento que vamos dito todo eso, que é unha especie de resumen do que era o burgo de Vigo no século XII, se justifica nestos cinco documentos. O primeiro é un de 1097, que é un acordo entre Vigo e Canadelo para fixar os límites. Entendo que Vigo esa, nese momento, unha entidade que fusiona a parroquia de Santiago e a parroquia de Santa María, e que tiña, digamos, empezaba a ter, ou tiña xa o seu centro ao redor da igrexa de Santa María de Vigo. Pois é un acordo, porque había conflito entre os límites de Vigo e Canadelo. E Canadelo ainda existe, ali un pouco antes de Isaac Peral, a rúa de Canadelo Baixo e de Canadelo Alto, ¿no? Pero aquello foi un barrio e agora quedaron unhas rúas, como pasa moitas veces ao longo da historia, que é detrás o que viña Teix. Por lo tanto, ese é o límite oriental do burgo de Vigo que se decide entre representantes de Vigo e representantes de Canadelo, que neste momento non sabía decir si acabou formando parte do Couto de Vigo ou da subdivisión de Teix. En Teix non había núcleo urbano, había as Torres de Teix, as Torres de Padín, unha fortaleza que tiña unha subdivisión ao seu redor. Pero por ali, máis ou menos, estaba o límite. É curioso que o primeiro representante do Concello de Vigo, que aparece nese convenio que fixeron para resolver un conflito, se chame Afonso Vigoiz, é dicir, que era un Afonso que era fillo de un que se chamaba Vigo, é dicir, que Vigo
neste momento aparece aquí neste caso como Vigo neste documento con G de Galicia e xa aparece un que é fillo de un que se chamaba ao mesmo tempo Vigo, ¿no? O sea, tenemos Vigo topónico urbano e temos Vigo antropónico, ¿no? E patronímico, porque aparece con nome e con apellido. Alfonso Fillo de Vigo. O sea, antes de que, ao mesmo tempo que temos noticia de que Vigo é unha entidade separada da que está por riba das dúas parroquias, Santiago e Santa María, pois temos noticia que xa había un veciño, que además era un veciño importante, porque o que encabeza a comisión que negocia cos de Canadeo, que se chamaba Vigo, e o fillo se chamaba, por tanto, Alfonso Vigoiz, Alfonso Fillo de Vigo. O seguinte documento é do ano 1136, confirmado en 1156 por o rei Alfonso VII, o emperador de León, que doa Vigo a Igrexa de Tui. De maneira que para o obispo era a parroquia de Santiago de Vigo e para o cabildo era a parroquia de Santa María de Vigo. Aí foron listos o cabildo, que tiña moita vocación urbana, como sabemos, vivían en urbes e prácticamente formaban parte da clase media urbana das cidades medievais aquí e fora daqui. O cual non quer decir que eles levaran todas as rentas do grupo de Vigo, sobre todo do porto de Vigo, porque según eu coñezo na terra de Santiago, pues depende, as veces o rei deixaba totalmente as rentas do Burgo para a entidade na que cedía os seus dereitos, neste caso unha entidade eclesiástica, outras veces repartía unhas rentas para un, outras rentas para outros, unhas rentas para o rei, outras para, neste caso, o bispo, o cabido de Tui, ou non sabemos, porque o documento non di máis que dona simplemente as dúas parroquias. Entón non sabemos que pasa co Burgo, que parece que quedaba como parte da parroquia de Santa María non máis do cabido. Non quere dicir que unha investigación máis profunda descubramos como fora ese pacto desde o punto de vista económico. En 1162 aparece outro documento interesante nos que dicen hasta ahora, se non dicen nada en contra, o término que aparece é Vigosa. Pero no de 1162 aparece Vico. E é un documento interesante, unha venda, simplemente dunha verdade, vamos, de un territorio, dunhas terras. ¿No? Pero para dar a dirección de onde estaban esas terras, é como se día. Entón, en el latín, sub monte castro vico in villa predicta colla condomias. Bueno, baixo o monte de Castro, Vigo. Vigo, dice. Vamos, isto se refira a Santa María de Castro e a Vigo. E reconhece o seu carácter urbano cando dice en villa predicta. É dicir, na villa mencionada. E a primeira vez que aparece o término vila como unha aglomeración evidentemente urbana. E logo parece ser que estaba entre Colla e Fragoso, porque Condomias non deixou pegada huella ninguna na toponimia e desapareceu, pero supoñemos que estaba por Santo Tomé de Freixeiro, non Fragoso. Por lo tanto, aquí temos Vigo como vila, xa, e la que seña con nome de Vico, neste caso. En 1169, o primer rei de Portugal, Afonso Henrique, ocupa o obispado de Tui, ¿no? para integrarlo no reino de Portugal, que estaba recén proclamado 20 anos antes. ¿No? Entón, para contentar ao obispo, que non, claro, non debía estar moi satisfeito con que o rei de Portugal usurpara o obispado de Lugo, para contentarlo, lle regalaron 17 granxas casais, é dicir, unha familia con unha granxa agrícola. 17 granxas en Bembrive, e a noticia interesante ven agora. E 5 barcos con seus mariñeiros, barcos do rei de Portugal que estaban fondeados en
él dice Santa María de Vico. Bueno, interesante, porque o no, Santa María de Vico y Porto de Vico son o mesmo, y que demostran, bueno, que un porto importante, que estaba en condicións de para de amar, que amarrara, de se prestar a servicio a 5 barcos do rei, os seus marieros, que non sabemos se eran barcos de pesca ou barcos de guerra, probablemente o primeiro. Bueno, ano seguinte, en 1170, o rei de León, Fernando II, recupera todo e devolve Vigo a Iberesa de Tui. Por tanto, Vigo foi portuguesa durante un ano, no século XII, pero non se enteremos da Coruña, o que son, eso lhe daría máis forza a que din de nós, verdad? No ano 1176, este mismo Fernando II, un gran benefactor do Cister, da Orden do Cister, traspasa Vigo ao mosteiro de Melón, que tiña xa propiedades e moito interés por Vigo, non? A frase é que cede o regalengum quos dictitur de Vigo, é dicir, o regalengo, que en galego decimos regengo, é dicir, a propiedade do rei que dictitur de Vigo, é dicir, que lle chaman Vigo, o sea, que regala Vigo co seu alfoz, que era moi claro, con todos os seus campos, as súas rentas, ao seu redor, etc., cuyos límites, ás veces, aparecen na documentación, non o podemos imaginar. Bueno, pois, entonces, desa maneira, Vigo foi de León, pois, bueno, unos 50 anos, ata que de Melón, unos 50 anos, ata que en 1234 pasa definitivamente a Igrexa de Santiago. Fomos o arzobispo de Santiago xa o resto da Edade Media durante máis de 2 séculos e medio despois de pasar un período, pois, que éramos a Catedral de Tui, logo estuvemos en mans dos portugueses e logo en mans do mosteiro de Melón por os avatares da historia. Non? Bueno, teis pasou a Igrexa de Santiago un pouco despois, en 1345, como un couto, unha subdivisión aparte de Vigo. Bueno, que está a pasar? Que entre na segunda mitad do século XII e principio do século XIII hai dous reis galegos que están enterrados a máis na Catedral de Santiago, Fernando II e Alfonso X, aos que xa se refire, que fan moito por urbanizar Galicia e buscan, ademais, a complicidade dos poderes señoriais locais sobre todo eclesiásticos, pero tamén laicos. Apoian a Burgos, que xa existían, e outras veces pois fundan entidades urbanas completamente novas e quedan con frecuencia cartas forais con beneficios para todo aquel que queira ir a vivir nese burgo, nesa vila, nesa pequena cidades. As concesións por parte destos reis de León, pero que eran criados en Galicia e enterrados en Galicia, sabemos que concederon cartas forais para fomentar a poboación urbana en Pontevedra, Tui, Coruña, Llaré, Padrón, Rivadavia, Noia, Viveiro, entendemos que tamén a Vigo, pero non se conserva ningún documento. Eu creo que para o século 13 poden estar no tumbo C que está sin publicar da Igrexa de Santiago, é un traballo que queda por facer, e generalmente cada rei, pois a mellor, pois non un fuero que se di completo, pero a mellor un párrafo, unha nota, donde se di algo, sobre todo os impostos que non teñen que pagar os que vayan vivir aí, e as rentas que teñen que pagar ao seu señor, que ás veces se repartían esas rentas entre o rei, que non renunciaba completamente ao patrocinio deses burgos, e o señor do lugar. O noso señor
a partir do 1234, pois é, como digo, como dice o arzobispo de Santiago. Nos gustaría tocar esa nota, ou ese foro completo, que digo, así sabíamos como era a relación entre o Concello de Vigo e a autoridade señorial, fora o bispo de Tui ou fora o arcebispo de Santiago, que son os que máis tempos actuaron como señores feudales en relación co burgo medieval de Vigo. Bueno, como obviamente quedou xa medio claro co que levamos falando, hubo un traslado de población de Barreada ao Berbés entre o século, sobre todo, 11 e 12, pero é un proceso que empeza moito antes. Noutros lugares é o rei que fomenta que a xente vai a vivir ali, e aquí se deu ese traslado ao longo dos séculos dunha maneira lenta, non? De Santiago de Vigo, que logo sería Santa María de Vigo, decía Colexiata. Do Areal a Ladeira do Castro. Recordade que Vigo estaba sub Monte Castro, baixo Monte do Castro. E nunha época en que en toda Europa estaba desaparecendo a partir do século V a vida urbana creada por o Imperio Romano, e ata que séculos despois renace a vida urbana en toda Europa entre o século XII e XIII. Por tanto, Vigo, nese momento, se constituye na hora que corresponde como cidade, como vila, como antes como burgo, en toda Europa, porque é esa plena Edade Media, entre o século XII e XIII, cando se forman as cidades, e renace o mundo urbano, superando a ruralización que se impuso por toda Europa despois da caída do Imperio Romano. Taboada Leal publica un documento do século XVI sobre a despoboación da zona do Roupeiro, non? Bueno, Roupeiro é unha rúa paralela, non? Sí, aquí a Porto, non? Está un pouco máis alá, que, como sempre, foi algo máis que un barrio, quedou nunha rúa. Entón, se trata da despoboación da zona, da parroquia de Santiago de Vigo, do Areal, para entendernos. Nese momento, no século XVI, había moita sensibilidade porque levaba séculos despobreada, e no século XVII, que cando se fai a muralla nova de Vigo, ao mesmo tempo, se intenta repoboar o Areal que desde ese Vigo romano que falamos, pois se transformou nun eiral, non? É dicir, nun lugar onde había unhas casas, pero que desaparecera para a historia, ainda que se mantivo a parroquia de Santiago de Vigo, que incluía a ladeira oriental do castro. É curioso porque o autor de ese escrito do século XVII dice que a xente pasou de vivir no Areal a vivir no Vigo actual, vamos, no burgo de Santa María, porque a zona do Areal, que hoxe en aquel momento se incluía a Rosalía de Castro, el marqués de Valladares, pois sufría moitas inundacións, as mareas, non había pesca xa, tempestades, home, algo deso debeu ser, porque era unha zona moi desprotexida, e simplemente a xente acabou marchando para un lugar máis alto a vivir, non? Pero, de todas maneiras, o que conta máis é a voluntad dos homens que se foron a vivir ali onde se estaba construindo, se estaba formando un porto pesqueiro, e sobre todo a política da monarquía, que temos datos por outras cidades, facemos obviamente historia comparada, porque se non temos documentación de Vigo, pois vamos a ver o que pasou noutras cidades moi cercanas a nós, ou polo menos parte do Reino de Galicia. Entón, tanto no caso de Tui como na Coruña, na Rivadavia, por exemplo, foron os reis os que dixeron que
había que ir a vivir a un lugar más alto por razones de tipo militares, porque se defendían ellos mejor. Lugares que se rodeaban una muralla para fortalecerlos frente pues, las violencias que pudieran surgir de todo tipo de invasiones y de guerras, ¿no? Bueno, ese proceso en Vigo non foi falta, xa o dixen, non fixo falta unha iniciativa real, porque era un proceso natural que se dera. Ahora, as causas son curiosas, ¿no? Decía que tamén bate, podemos decir que o bar tamén bate o mar ali na zona do Laxe, ¿no? Do revés, pero claro, como está no final da ladeira do Castro, fixeron, veremos, unha muralla, pois ali o mar entrou menos na terra, ¿no? Nada máis baixar do Laxe está o mar, cousa que non pasou así na zona do areal que se perdeu, ¿no? como hábitat humano. Bueno, entre o areal e Santa María de Vigo había un camiño bello, veteran, no século XII, que non sei por onde podría ir eso, non é nada fácil seguilo, pero non debe ser moi diferente do camiño que faríamos hoxe para subir a onde está a colexiata, por os poderes imaginar, pero non sabemos moi datos. Sabíamos que había un camiño bello porque a cidade de Vigo necesitaba manter contacto con todo o seu conto, todo o seu alfoz, e ainda había na zona do areal, en Santiago de Vigo, pois unha zona rural onde se entendían os campos e había unha parroquia que estaba no casco urbano. A supoñemos a igrexa románica de Santiago de Vigo, non moi longe onde está a actual. Con todo, o que era a parroquia de Santiago de Vigo queda, veremos logo, fora da muralla, como alfoz de Vigo, pero iso é importante. Bueno, decir que na formación deste núcleo urbano, na zona donde hoxe está a colexiata, hai que ter en conta que entre os séculos XII e XIII se construyen, temos localizadas, 15 igrexas románicas nos arredores de Vigo. Por lo tanto, había densidad demográfica suficiente para manter un núcleo urbano que alimentaba de peixe, de marisco, todos os arredores, e exportaba tamén todo o que producía o mar. Bueno, no século XIII, a plenitude do Vigo medieval e a plenitude en general das vilas e das cidades medievais, que aquí está representada polo fenómeno que, ainda sendo un fenómeno cultural, ten moito que ver co que aquí estamos a decir si existe ou non un Vigo medieval, que é Martín Codas, ¿no? Que demostra ele a súa existencia e a súa obra, demostra que Vigo no século XIII non era só unha vila mariñeira, que había un desenvolvemento cultural importante, trovadoresco, provenzal, internacional. As sete cantigas que se conservan, musicadas, que poderemos visitar no marco pronto, si é que non está xa aberta a exposición, porque efectivamente volveron a Vigo este pergamino Vindel, como se chama este documento original con estas fenomenales sete cantigas. Martín Codas ten unha elevadísima conciencia de Vigo urbano, de Vigo. Cita nas sete cantigas 21 vez a Vigo. 21 vez. Imaginadlo. E son sete cantigas. Son 4 ou 5 follas. Son 3 ou 4 follas. O cita 21 vez. É un poeta urbano, poeta de Romaría, se dixo, un poeta enamorado de Vigo e da súa amada, que bailaba nas festas no arro de Santa María. A cantiga dele, unha delas: "En lo sagrado, en Vigo, bailaba corpo velido, amor ei. En Vigo, en lo sagrado, bailaba corpo delgado, amor ei. Bailaba corpo velido,
que nunca hubiera amigo, amor, ella. Bela, delgada e naturalmente virxe, é a imaxe da muller de da arte románica e gótica. Pero bueno, en todo caso, a súa amada. Martín Codas tiña algo que hoxe en día é moi difícil e que indica a modernidade da súa obra, porque falaba como home, neste caso, pero en outras poesías determinadas a ser cantadas como muller, o cual é moi difícil, naturalmente, onte e hoxe. Ademais, sabía que o mar era o sustento de Vigo, pero tamén fala da beleza do mar e o mar como puro ocio para os baños. Por lo tanto, en riba do Berbés, do porto estritamente pesqueiro, en riba da Prata do Berbés, Martín Codas representa un renacemento hedonista, humanista, feminista, é dicir, é un bo representante da revolución cultural da plena Edade Media Europea, de o que se chama o Renacimento Medieval, séculos antes do Renacimento de origen italiano, de finales do século XV. Outra cantiga. Mia hermana fremosa, treides comigo a la igrexa de Vigo, ue o mar salido, e miraremos la sonda. É dicir, miña fermosa, ven conmigo a igrexa de Vigo, donde o mar está salido, e miraremos as sondas, non é o cañón de ouro, iso da guía, miraremos as sondas, noutra poesía cantada di, bañarnos hemos nas ondas de Vigo, eso que ás veces se di que na época medieval non había sentido estético e o ocio estaba reservado para as clases moi superiores. Martín Codas era un poeta culto a internacional, pero tamén popular. E cando decía nas ondas, decía, viña despois, se non na mesma estrofa, na seguinte ou noutra poesía, as ondas do mar de Vigo, como na que a que di, ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, e ai Deus se verá cedo. É dicir, que pregunta son das do mar de Vigo, cando virá o seu amigo. Ele lle gustaba o mar, pero non calquera mar, o mar de Vigo. O mar de Vigo. E non o mar da ría de Vigo, o mar de Vigo. Era un poeta cantor, tamén cortesán, un viaxeiro que sempre retorna a Vigo, onde ten a nai. Outra cantiga. Cabe en Vigo e sano e del rei amigo e irei madre a Vigo. É dicir, cando volva, o digo para entendernos mellor, Vigo e sano era perigoso viaxar na Edade Media, aunque fora a corte de Castela, e del rei amigo, volve sendo amigo do rei, segunda mitad do século XIII, e Afonso X o sabio, e irei madre a Vigo. Non había rías baixas, polo tanto, o traballo era perigoso, e celebra que pudiera retornar coa súa nai a Vigo, vivo e sano, despois de estar na corte do rei sabio, o promotor das cantigas de Santa María en galego. Sin perder raíz popular e local, Martín Codas é ademais un trovador que nos cultiva os pazos señoriais, porque a súa referencia na súa poesía é a igrexa e o rei. É a igrexa é dicir Vigo, porque a identificación entre Santa María, Porto e Vigo está moi evidente en toda a documentación xa do século XII e agora do século XIII. É sempre nun galego fermoso, fundacional. Quen dixo que Vigo non ten tradición galeguista? Aunque seña medieval. Claro, como di que non existiu o Vigo medieval, por eso di que Vigo non ten tradición galeguista. Pero se estudiamos todos os documentos que conhecemos do Vigo medieval, pois sabemos o que é ese sentimento de identidade local, neste caso con Vigo, e identidade galega,
no uso do galego, que na segunda mitad do século XII pois ten moito mérito, porque os primeiros documentos escritos en galego son de principio do século XIII. Dice que no século XIII ten moito mérito porque os primeiros escritos en galego son de principios do século XIII. Bueno, queda por desmentir, e non podo irme de aquí, outro mito historiográfico sobre Vigo, e é que aquí en Vigo non hubo murallas. Bueno, vou a exponer tres evidencias que objetivamente responden que sí, que hubo un Vigo medieval, que hubo un burgo e unha vila medieval en Vigo e que hubo unha vila amurallada en Vigo, salvo que o que este é dominado por ese prexuicio e non o quere aceptar, pero é unha obriga para os historiadores aceptar o que din os papéis que se conservan daquela época ou os restos arqueolóxicos. As tres evidencias son, primeiro, 1388, a crónica de Jean Froissart sobre o ataque do duque de Lancaster a Galicia con unha prolongación da guerra trastámara. Pois o texto, a crónica de Froissart, ademais acompañaba ao duque de Lancaster, testemunha directa, visual, e era ademais un gran intelectual. Entonces di, la villa de Vigo es grande, pero es bastante fuerte, y si dentro de sus muros hubiera una buena guarnición, los ingleses no la hubieran tomado fácilmente. Él era anti-inglés, Froissart, pero bueno, iba con él y esa incursión foi seguir, estaba empotrado, de alguna manera, en relación con as tropas, y seguiu tamén, é moi interesante o que di da toma de Rivadavia. Repito, la villa de Vigo es grande, pero es bastante fuerte. Y si dentro de sus muros hubiera una buena guarnición, los ingleses no la hubieran tomado fácilmente. Bueno, Vigo tivo que capitular, non porque non fora forte, sino por un problema de guarnición, según este observador e cronista. E, para asinar a capitulación, deixaron entrar os xefes dos ingleses, pero non os soldados, ¿no? Obviamente, para que non houbera, en fin, violencias, etc. E engade o cronista, los que quedaron fuera de los muros tuvieron pan y vino, pero non os quixeron os vigueses dentro. Quero decir que aquí queda claro que a final do século XIV hai un documento que fala dentro e fora dos muros. Hai muros, e non eran tan endebles, porque Vigo era bastante forte, porque se hubiera unha buena guarnición, o sea, dentro de sus muros, o sea, muros defendían a cidade, hai muralla medieval en Vigo, pues sí, según os criterios habituais que temos historiadores, sí. Hai outro, a segunda evidencia é un foro da Catedral de Tui, que está na Fundación Penzol, de 1461, que fala, para ubicar algo, fala de unha rúa da cerca da Lajea. É dicir, cerca é a forma habitual na documentación medieval de referirse a unha muralla. Pode ser unha muralla dunha fortaleza ou unha muralla dunha cidade. E cerca da Lajea é o Laxe. Non hai cerca, hai muralla, en 1461. E a terceira evidencia é a excavación que se fixo na Rúa Oliva, cerca da Colegiata, donde se descubrieron 10 metros dun muro. Eu non hai, comentábamos con Javier, que non hai memorias de esas excavacións por un problema de presupuesto, por un problema económico, pero si hai unha foto na prensa donde se ve un muro que a primeira hipótesis por outros muros que aparecen en outras cidades, empezando por Santiago, é o muro dunha muralla. E vi que do Adro da é demasiado para o Adro da Nano que bailaba a namorada de Martín Covas, para nada, ¿no? O máis seguro que seña un muro que ademais non se ve alá moi grande, porque debe ter
por la foto 60 o 70 centímetros de ancho y apenas son, no sé si están labradas por fuera, pero por dentro que como se ven, en fin, son como calzotes grandes, nada más. De todas maneras, según Froissart, que eso sabía, dentro de muros había bastante fortaleza, si hubiera boa guarnición. Tres evidencias importantes. É certo que no século XVI hai moitas queixas por a falta de unha muralla, e que no século XVI as murallas que se facían eran murallas de cantería, un verdadeiro monumento histórico, fixados, a de Vigo se fixo a mediados do século XVII, pero fixados da Diana do Castelo, que se, perdón, a do Vanessa do Miño que se conserva. Son unha cousa moi seria, non extraña que se dixera que non houbera muralla. O que podía quedar, seguramente estaría caído o muro medieval. No século XVI non debía ser moito. De feito, Drake, en 1583-89, pudo entrar facilmente e, en fin, destruiu a Santa María de Vigo 300 casas en Vigo. Se fixo realmente un verdadeiro estropicio porque, pudo, en fin, non había o castelo do Penso que estaba trocado, non tiña onde meterse, pudo entrar facilmente porque non había muralla. E la tardaron os políticos porque tardaron uns 60 anos en facer a muralla despois da invasión de Drake. Falamos sempre de muralla como un perímetro fortificado da vila de Vigo, non o Couto, porque todo o que é o Couto, que incluye Santiago de Vigo, Coia, todo eso, naturalmente non está fortificado. É, digamos, a zona rural que correspondía a Vigo. O posible trazado, con os datos que temos, sabemos que no sur a muralla estaba na base, ¿no? onde hoxe está pois, a pedra e todo eso. ¿No? Claro, vedes que é un lugar relativamente alto, que a praia queda fora, ¿no? Porque en ningún sitio a muralla incluye a praia, ou, polo menos na tradición, polo menos en Galicia. ¿No? E, curiosamente, ese dato sobre o lugar por onde pasaba a muralla medieval, no lase, pois perto estaba o baluarte, baluarte de lase da muralla moderna do século XVII. Para mí, obviamente, o límite norte é o castelo do Penso. O Penso é un topónimo que aparece xa no século XII, pero o castelo é moi posterior na baixa Edade Media, e máis ou menos o Penso estaría a altura do baluarte de San Sebastián, da muralla moderna, e non máis a altura máis ou menos do concello actual. O sea, ali estaba o lugar máis alto, nunha disposición parecida que podía ter regalado respecto do castelo dos Sarmientos, por exemplo, que está na parte alta, e logo todo o perímetro. Obviamente o Penso estaba vinculado como torre defensiva a muralla. ¿No? E logo no leste, o contorno era Santa María de Vigo, que deixaba fora o que fora Santiago de Vigo, que era o Foz e que era a parte oriental de Abadeira, etc. Como pasou en Tui, cando pasou ao lugar actual, digamos, a vila medieval, deixou fora da muralla o núcleo anterior, onde está a iglesia de San Bartolomeu. Na Coruña, cando pasou a Cidade Vella, o núcleo medieval, pois deixou fora, ao que todavía é o Burgo, pola zona dos Cantóns, Vello, na Coruña. E en Rivadavia, igual, cando pasou onde está o Castelo dos Sarmientos, o Sendía, e o Pazo, e o Concello, e a iglesia da Magdalena, etc., deixou fora o que era a iglesia do Burgo antigo, que é Oliveira. Por lo tanto, aquí igual, é dicir, conclusión, que a muralla pues, viña a coincidir co perímetro da parroquia de Santa María de Vigo. Febre, bueno, según Froissart non tanto, a muralla, febre, según Froissart non tanto. O que pasa é que no século XV os avanzos técnicos exixían murallas máis fortes do que parece que había aquí. Porque hai catapultas, hai bombardas, e hai outras posibilidades. De feito, nas guerras posismandiñas alrededor do Penso, entre Pedro Maior, entre Pedro Madruga
e arzobispo Fonseca, os vigueses se refugiaban dentro do castelo do Penso, que non tiña muralla para refugiarse como un Ourense, onde tamén se di, creo que tamén con erróneamente que non había muralla, e cando había guerra, os vecinos se refugiaban na catedral, porque era unha muralla cativa, sobre todo ao final da Edad Media, onde os exércitos atacantes tiñan posibilidade de demoler a muralla, de aí que xa na época moderna se fixeran tan poderosas como decíamos, podemos comprobar en Valencia domingo. O orixen da muralla, eu calculo cara 1331, inicio do século XIV, en 1331 é cando aparece por primeira vez con reconhecimento de Vila Vigo, a principio da Baixa Edad Media na documentación da Igrexa de Santiago. Vigo sigue unha vía moi paralela esos anos con Redondela, e Redondela no ano 1333 xa hai noticias de cerca. Por lo tanto, penso que a cerca de orixe está no século se construí xa baixo patrocinio da Igrexa de Santiago, que tiña as súas cidades e vilas máis importantes fortificadas a principio do século XIV. E, fin, remato, no século XV o esplendor de Vigo, pero o esplendor de todas as cidades medievales. A documentación do proxecto Tavera Fonseca e do Nobiliario da Ponte demostra que Vigo é a cabeza da ría de unha maneira clara, daí as perspicacias, digamos, de Manuel Murguía. Xa non era só un porto pesqueiro, etc., sino que protagonizaba Vigo un comercio moi importante, fundamentalmente en produtos do mar, non só marítimo, sino tamén terrestre, como fai notar o licenciado Molina en 1550. É unha época dun enorme auxe demográfico. En 1495 o Cabildo de Tui exixe que tiña terras na zona do Berbés, exixe que permiso para os que queiran facer casas no Berbés, pola moita xente vai en literal que quería vivir en Vigo polo auxe económico, que logo continuará e se incrementará xa no século XVI, XVII, etc. En 1497 o bispo de Tui transforma a parroquia de Santa María de Vigo en colexiata, ¿no? E o argumento principal é a poboación que tiña que atender como parroquia, ¿no? Logo, para saber algo da poboación global de Vigo, en ese momento, tránsito do século XV ao século XVI, é cando empeza a haber padróns, se empeza a saber algo, votamos máis do itinerario de Fernando Colón, 1517-1523, e outras fontes que coinciden. Podemos falar, a principio do século XVI, de 1500 veciños en Vigo, que dan unhas 300 casas. Curiosa, 100 anos despois, Xerónimo de Ollo fai un recorrido por todas as posesións da Igrexa de Santiago e dá para Vigo tamén 1500 veciños, no ano 1608. E curiosamente, as 300 casas das que se pode falar aplicando un coeficiente, non a tantos por casa, pois bueno, 4 ou 5 persoas por casa, pois son as mesmas que, según as crónicas, fixo queimar, e foi columne tamén a Santa María de Vigo, Draque, 1586. Bueno, unha poboación importante. Xa estamos falando de unha cidade moderna, non? No límite entre a Edade Media e a Edade Moderna, pero eso non se fixo un día para outro. Por lo tanto, hai que falar de centros de veciños por lo menos no século XV e no século XIV. Vigo, pois, seus 1500 veciños, quedaba algo por debaixo da Coruña de Pontevedra e a altura en poboación de Ribadavia e Allariz, que foran vilas moi importantes no século XIII e moi favorecidas polos reis de León e Castela. As casas eran de madeira, eso fixo dubidar do seu liguismo historiográfico a José Santiago Gómez. Vivían
lo que había era cabaña de pescadores, bueno, que eran las casas no rural, eran de madera o de tallabarro, y las ciudades, por lo menos en Galicia, eran de madera. Me parece que en Betanzos, no sé dónde, hubiera un incendio que acabara con las ciudades, porque las casas eran de madera, y aquí está documentado, eran de madera. Apenas se divisaba para iglesias, casas, torres de filados, en fin, murallas de la ciudad, para grupos privilegiados. Bueno, de casa filada aquí, claro, xa falei na primeira conferencia que di no club Faro de Vigo, da casa que pues, descendente de Diego Pazos de Provén construye, e a casa gótica do barrio bello de Vigo, e que é a única casa realmente medieval que se conserva en Vigo, ¿no? O, curiosamente, a construir coas pedras do castelo do Penzo, que pode ser derrocado por segunda vez, primeiro por Simandeiros, depois por os veciños, que lle pediron ao arcebispo Fonseca en 1478. As rúas eran terreiras de terra, non había pavimento, pero como na maior parte das cidades medievales, salvo algunhas moi grandes. Non? En 1561 dan os datos do 12-6, porque este tipo de informes e de padróns non existían na época medieval, pero bueno, é un dato moi cercano ao fin da Idade Media. En 1561 salen cinco rúas que realmente eran como cinco barrios que estaban en terraza, ¿no? Un urbanismo caótico, como sempre, como hasta no século XX, hasta hoxe, en Vigo, pero como consecuencia de que é unha cidade que nace entre o mar e o castro, ¿no? En pendiente, e que probablemente xa nos tempos modernos non ten, ou nos tempos contemporáneos non ten disculpa, non? Pero naquela época, pois bueno, non debía haber planes urbanísticos e toda esta cousa, e as temos aí, ainda, así todo en fileira. Vese nun plano moi bonito que estaba en Simancas, se recuperou Jaime Garrido en 1597, que se ve o castro en riba de todo, e un pouco así como un triángulo, unhas filas de casas, etcétera, que serían esas cinco rúas. Claro, no século XVI as casas ainda son moi medievales, perdón, as cidades son moi medievales, e entre rúas había moitos espacios libres, serían espacios verdes, con hortas, cervexas, viñas, etcétera. Bueno, así vivían, e logo bailando no adro de Vigo coas rapazas velidas, non? Oficios. No Vigo, entre finais do século XV e século XVI, a maioría pescadores e mareantes, xa digo que hai padrón, se pode facer un cálculo, hai tamén fidalgos, nun traballo, Rafael Sánchez Argiela, un traballo sobre o grupo de poder no Vigo medieval, atopa fidalgos desde o século XIII, mercadores, un notorio no século XV, un foro de 1462, e artesanos, de todos os oficios. Había cinco cofradías nun padrón de 1513. Cinco cofradías. En fin, si houve Vigo medieval. E seguiu o ritmo de crecemento que seguiron todas as cidades medievais, non solamente en Galicia, na Península Ibérica, senón en toda Europa. E nada máis. Non sei se me estendín de máis, decir que nacimos na Edade Media como as cidades máis importantes de España e de Europa, sen pasado non hai futuro, viva Vigo e a súa historia.